Consorcio. E falar do consorcio é tamén fundamental falar do persoal, xa se referiu vostede e tamén as miñas compañeiras que me precederon na palabra a esa adscripción do persoal ao quinto convenio. Eu quero resaltar que eso foi debido a unha loita moi importante do persoal do consorcio, fundamentalmente mulleres. Estamos a falar dun consorcio que ten como entre un dos seus obxectivos a consecución da igualdade e fundamental tamén ter traballos dignos, traballos que non teñan unhas condicións tan precarias como o persoal do consorcio en moitos casos, porque estábamos a falar dunha altísima temporalidade. Ese aumento de orzamento no que respecta aos gastos de persoal este ano, xa vostede referiu, débese en gran parte a esa adscripción ao quinto convenio, pero é que os problemas persisten, porque os problemas que hai nos centros de política social, xa foi comentado aquí, é un sobreesforzo, é a Consellería con maior accidentabilidade laboral e a metade deses accidentes débense a sobreesforzo, literalmente. Entón, estamos a ver que ese aumento calculado nuns 90 empregos pois é moi insuficiente, non se corresponde con ese aumento suposto de novos centros. E digo suposto porque, como tamén xa foi comentado, entre as infraestructuras previstas, a maior parte delas eran xa promesas do ano anterior, isto é así nas escolas infantís, porque ademais dicíase literalmente escolas infantís de Mos, a Estrada e Paderne da Allariz, así como a reforma da escola de Pontedeume xa figuraban na memoria do 2017 como o máis destacado no referente á inversión. E iso tamén sucede nas residencias e centros de día. Por certo, por exemplo, de Cambados, unha tardanza inxustificable na apertura dese centro de día. Aparte de sinalar que, como sempre o facemos, para nós son insuficientes ese aumento suposto, repito, de prazas. Nos imos a formular unha serie de enmendas nas que cremos que canto menos se deberían ter en conta unha serie de centros nos que aumentar prazas públicas en materia de atención a maiores, porque, como é ben sabido, Galicia seguimos sendo a quinta comunidade autónoma do Estado con menor rateo de prazas residenciais por cada 100 persoas.